Esta é unha das moitas fachas que se está a preparar para a súa queima mañá no Castro de Castelo. A elaboración das mesmas comeza coa recollida nas chousas do seu elemento principal, os agucios. O presidente da Asociación da Queima das Fachas de Castelo explícanos como é este proceso. O proceso de elaboración, primeiro vamos ás chousas a buscar os agucios, poñémolos a secar, imos buscar un pau, e pois como estades vendo, pois vámonos entrelazando uns encima dos outros e pouco a pouco pois vaise facendo a facha. Últimamente escasean os agucios porque como unha facha leva moitos agucios e hai poucas chousas e as moitas chousas que hai están cheas de maleza, de toxos e silvas, pois aí non se poden apañar, e por iso escasean. Por iso Manuel non dudou en reciclar dun ano para outro. Eu fun aproveitando os que me quedaban e así tuve que apañar menos. A queima das fachas é un aspecto importante da celebración, pero tamén o é a festa na que os veciños de Castelo e centos de visitantes de fora se reúnen no castro no que unha vez prendido o círculo das fachas, mentres a expectación da xente contempla a súa queima, comeza a sonar música tradicional galega. Así é como transcorrerá a xornada de mañá. Pola mañá pois empezamos a subir as fachas po castro, hasta aí a primeira da tarde, despois ás 7 da tarde empezan os xogos castrexos no castro hasta as 9:30, 9:30 temos a cena e despois ao rematar subimos ao castro a encender as fachas e despois verbena. Ademais, este ano será un ano especial, porque por primeira vez virá acompañado dunha festa castrexa. Este ano pensamos que habrá máis éxito de xente, porque aparte aproveitando que teñen a festa castrexa en Taboada, pois despois añádense á festa nosa. Desta vez a asociación prevé que haxa unhas 35 fachas, xa que cada ano súmase máis xente á súa elaboración. Hai de todo, hai xente xoven, hai abuelos, dependendo, pero a xente xoven gústalle facer a facha. Daquela, con todo listo, tan só cabe agardar que mañá sexa un bo día para todos. Esperemos que veña bo día e que haxa moita xente que o pasedes ben.